Bueno, hola, bos días a todos, benvidos a Arzúa, Ribadiso, este lugar emblemático do camiño, un dos máis emblemáticos, que non me riñan os meus compañeiros, pero é así, non? Bueno, en principio, aparte de darvos a benvida, quero agradecer a Consellería e a Dirección Xeral que volveran a elixir Ribadiso para a presentación deste protocolo e agradecer ao presidente do ITE o esforzo que tamén fixo por estar aquí hoxe en Arzúa e aos meus compañeiros da Mancomunidade, que Nava xa o sabe, conselleiro, na Mancomunidade temos todos moi boa relación independentemente da cor política, porque sabemos perfectamente a importancia bueno, do que temos entre mans con respecto ao camiño. E, bueno, a miña función hoxe era darvos a benvida, que a estancia que en Arzúa como sexa pois o máis satisfactoria posible. Paréceme interesante, creo que o protocolo que presentamos hoxe vai ser un pouco punto de partida para o ano que ven, polo que estiven vendo abarca pois moitas cousas, formación, asesoramento, e creo que vai a ser un bon punto de partida para o ano que ven. Creo que nós temos que facer todo o posible dentro das nosas responsabilidades para intentar paliar esta situación e despois que xa sexa, bueno, o que sexa, pero polo menos cada un cumplir coa responsabilidade que ten no seu cargo. Nada, moitas gracias e xa vos deixo con Nava. Bo día a todos e moitísimas gracias. Gracias ao alcalde por ser anfitrión, vicepresidente primeiro e conselleiro de Presidencia, Xusticia e Turismo, xerente do Sergas, Miguel Mirones como presidente do Instituto para a Calidad Turística Española, tamén saudar a Miguel Ángel Rodríguez, presidente da Asociación Galega de Albergues Privados, e a todos os alcaldes e concelleiras e alcaldesas e concelleiros do Camiño Francés. Moi bo día a todos. Quería darlles a benvida a este acto de entrega dos distintos manuais, pois para que podamos lograr que o Camiño de Santiago sexa o camiño seguro, e a entrega do decálogo do Xacobeo 21, que é un compromiso dos 139 concellos polos que transcorre o Camiño de Santiago. A aposta pola excelencia que nos distingue como destinos turísticos acada nas actuais circunstancias da pandemia máis sentido ca nunca e ten unha importancia clave de cara á vindeira celebración do Xacobeo 21, no que xa estamos coa conta atrás. Para nós, como destino, é fundamental transmitir pois esa mensaxe clara. O Camiño de Santiago está aberto para recibir aos peregrinos que decidan facer a súa peregrinación e, sobre todo, é un camiño seguro. Por iso, é para a Xunta un motivo de satisfacción ter traballando ao longo do ano 20 da man da entidade referencia en España para a consecución da calidade nos destinos, o Instituto para a Calidade Turística Española, cuyo presidente, Miguel Mirones, pois nos acompaña hoxe aquí. Con eles desenvolvimos este ano o conxunto dos manuais de especificacións técnicas para a súa aplicación no conxunto do sector turístico e tamén nos albergues dos peregrinos, tanto públicos como privados. Especificamente para os albergues, o ICTE desenvolveu ao longo deste ano unha diagnose de riscos, un manual de boas prácticas e unha formación online orientada a garantir tanto a seguridade sanitaria dos hospitaleiros e profesionais que están no Camiño de Santiago como os dos propios peregrinos. De xeito paralelo, en colaboración co OIT, tamén desenvolvemos un proxecto de camiños peatonais seguros que agora pois entregamos e imos a entregar aos concellos para que poidan poner en práctica as directrices e recomendacións recollidas nestes manuais. Todos estes traballos pois nos están a permitir ofrecer unha resposta conxunta e coordinada en colaboración co sector e cunha especial atención ao Camiño de Santiago, baixa a consigna de facer de Galicia un destino seguro, un destino seguro tamén para os peregrinos. Doulle paso agora. O xerente do Sergas e despois terá a palabra tamén pois Miguel Mirones como presidente para o Instituto da Calidad Turística Española. Bueno, bos días. Antes de nada, disculpar ao consellero de Sanidade, que ten en este momento unha rolda de prensa. Estaría encantado de poder estar aquí con todos nós, pero bueno, en representación del, estou eu aquí representando a Consellería de Sanidade. Don Alfonso Rueda Valenzuela, vicepresidente primeiro e consellero de Presidencia, don José Luis García López, alcalde de Arzúa, don Miguel Mirones Díez, presidente de Instituto para a Calidade Turística Española, dona Nava Castro Domínguez, directora da Axencia de Turismo de Galicia, don Fernando Fraile, director xeral do Instituto para a Calidade Turística Española, don Miguel Ángel Rodríguez, presidente da Asociación Galega de Albergues Privados, don Borja Rodríguez Costolla, vicepresidente da Asociación Galega de Albergues Privados, alcaldes e concelleiros da Mancomunidade de Municipios do Camiño Francés, señoras e señores, temos que celebrar hoxe aquí este día e dar as grazas por asistir a esta presentación do Plan Camiño de Santiago Camiño Seguro. Esta é unha guía que nace con vocación de servir e con vocación de axudar a todas as rutas xacobeas. Aquí hoxe estamos unha representación dun dos principais camiños, como é o Camiño Francés, e por eso teño que agradecer de novo aos alcaldes tanto de Triacastela, alcaldesas, concelleros, concelleiras de Triacastela, insisto, Samos, Sarrias, Portomarín, Melide, O Pino e Arzúa a vosa presencia. Este constituye no momento no que estamos a vivir aquí en Galicia, como non pode ser de outra maneira, igual que no resto do mundo, unha situación chea de adversidades. Non podemos estar alleos a que nos atopamos nunha situación que non é difícil de vivir, é unha situación que vai a estar probablemente máis tempo do que nos desexemos con nosotros, non? De aquí que teñamos que seguir aplicando unha serie de medidas e de precaucións que están moi representadas cunha palabra que nós os galegos facemos moito, que é a palabra sentidiño. Sentidiño significa responsabilidade, significa enfrentarse ás cousas, ás adversidades como nos estamos a enfrentar os galegos, facendo de Galicia un espacio moi seguro. Moi seguro, e proxectos como hoxe contribuyen precisamente a que cobre máis importancia que nunca estas verbas, esta palabra de sentidiño. Temos que agradecer a Miguel Mirones, ao seu equipo, a súa implicación, ao Instituto pola Calidade Turística Española por saber representar precisamente a palabra sentidiño, sabela plasmar neste plan desta maneira tan cercana e tan implicada. Tamén grazas por trasladar con tanta precisión a problemática deste virus. O plan que hoxe estamos a presentar representa precisamente un protocolo integral de actuación, tanto de medidas hixiénicas como de medidas sanitarias, despois dun estudio importante de todos aqueles puntos críticos que nos podemos atopar nas distintas rutas donde pode existir posibilidades de maior situación de inseguridade ou de posibilidades de contaxio. Establece unha serie de medidas en todos os itinerarios xacobeos. É un plan para axudarnos a vencer as novas adversidades, como decíamos, xa que o Camiño de Santiago, insisto, non pode estar alleo á pandemia que estamos a vivir. Temos que seguir facendo as cousas, temos que seguir vivindo, pero temos que seguir extremando como máximo todas as cautelas que estamos a poñer en riba da mesa. Tenemos que facer e tenemos que traballar para facer espacios seguros, como é o caso do Camiño de Santiago que estamos hoxe aquí a presentar, non? É unha responsabilidade de todo, desde as administracións públicas, desde as autoridades sanitarias, sempre estamos a chamar ou facer un chamamento á poboación dicindo que esta pandemia vencémola entre todos. De nada sirve que nos poñamos unha serie de medidas se a poboación non é responsable, non cumple con esas medidas e estáse a facer, estáse a cumplir moi ben. É unha guía que é tamén unha guía de todos, esta que estamos hoxe a presentar. Temos que estar todos implicados. A responsabilidade por parte das administracións públicas está perfectamente definida. Tamén temos que ser responsables os profesionais e os traballadores do sector, todos os que vivimos aquí en Galicia e todos, por suposto, os que nos van a visitar. Nese camiño de responsabilidade está precisamente o goberno galego, que non ten outra prioridade que a de seguir salvagardando a saúde dos galegos e das galegas, e de todos aqueles que nos van a visitar a través do Camiño de Santiago. Como sempre, a Xunta de Galicia antepón máximas precaucións antes que calquer outra motivación. Insistimos, temos que facer espacios seguros, temos que ofrecer aos nosos visitantes espacios onde se sintan cómodos e, sobre todo, donde se sintan seguros. Como ben sabedes, nós aquí en Galicia temos un comité clínico que é o que asesora permanentemente a Xunta e o que toma unha serie de responsabilidades á hora de facer a evaluación de todos os brotes, de todas as circunstancias que están a ocorrer, que analiza de forma individualizada cada situación, que establece medidas ou recomenda medidas que tamén son de aplicación individualizada, dependendo do momento, do tipo de brote, do tipo de circunstancia, e que adapta a cada momento e a cada circunstancia as medidas que estamos a tomar dende a Xunta de Galicia. Temos unha serie de medidas que xa impuxemos, que xa vemos desde fai tempo que teñen a súa repercusión importante neste control da pandemia, como por exemplo pode ser as medidas que atopamos xa no momento que foron necesarias, concretamente na Mariña, no pasado mes de xullo. Aí empleáronse unha serie de medidas que vimos que tuveron moi boa resposta. O mismo ocurriu recentemente con Ourense, o mismo ocurriu recentemente ca limitación de mobilidade que fixemos cas grandes ciudades, cas grandes urbes galegas, co seu peche perimetral. Temos ideas moi boas aquí en Galicia, temos ideas como, por exemplo, puido ser o rexistro de viaxeiros, que teñen unha perfecta aplicación ao que estamos hoxe a falar aquí, que é o Camiño de Santiago. Este rexistro de viaxeiros, que foi unha idea pioneira de Galicia, veu a rexistrar, desde que se puxo en marcha no pasado verán, no recente verán, máis de 500.000 persoas que se registraron, que nos visitaron a Galicia, tanto de mobilidade interna dentro da nosa comunidade, como tamén de outras comunidades de España, como tamén dentro de outros países. Este rexistro de viaxeiros arroxa cifras, aparte do número de rexistro que existiron, de detección de pacientes que foron logo positivos, casi por encima dos 1.600 casos positivos. E todo eso contribúe a facer Galicia un lugar moito máis seguro e que ten unha aplicación perfecta tamén a este Camiño de Santiago que estamos hoxe aquí a presentar. O modelo turístico que queremos defender en Galicia é un modelo turístico con calidade, sostenible, pero tamén moi seguro, moi seguro. É un plan para seguir gozando do Camiño de Santiago cas máximas garantías posibles. É un plan para que turistas e peregrinos da nosa comunidade veñan con tranquilidade e que podan aplicar todas as medidas de prevención que ofrece Galicia. Galicia pois, ofrece un plus de confianza, un plus de responsabilidade, un plus de seguridade, facendo deste Camiño de Santiago un camiño perfectamente seguro. Temos que cuidar entre todos este Camiño de Santiago, temos que cuidarnos nós, temos que cuidar aos demais. Temos que estar implicados neste Camiño de Santiago como nunca, tratando de cuidar os nosos peregrinos e tratando de saber que Galicia ten que ser así de segura e ofertar esta posibilidade aos nosos peregrinos. Con este plan penso que queda perfectamente definido que é un plan para un camiño seguro, que estamos cuidando do principal destino turístico de Galicia e que somos parte desta solución para vencer a pandemia. É unha parte que é totalmente necesaria. Temos que conseguir que Galicia siga sendo segura, que Galicia siga sendo calidade e que dentro de pouco podamos celebrar que tamén Galicia poda ser unha comunidade libre de COVID. Estou convencido, por suposto, que con este manual que dentro de un anaco fará entrega Nava Castro, o camiño estará totalmente asegurado. E nada, simplemente agradecer que entre todos podamos conseguir este obxectivo, que é o obxectivo fundamental deste plan. Moitas grazas. Buenos días y encantado de estar una vez más en Galicia compartiendo con todos vosotros una nueva iniciativa absolutamente pionera en España, yo diría que en el mundo, de lo que la aplicación de las políticas turísticas requiere en cada momento. Saludo al vicepresidente y consejero de Turismo. Le doy las gracias por su asistencia, participación, invitación a este acto y le doy la bienvenida al sector turístico en un año que va a ser tan especial para Galicia y para toda España con este sacobeo que tenemos, al alcalde de Arzúa y a todos los alcaldes y el gerente de Sergas. Gracias por la asistencia y a Nava Castro, a secretaria general de Turismo de Galicia, qué gran fichaje, consejero, que continúe Nava en este equipo para afrontar este año, como digo. Cuando digo que Galicia ha vuelto a dar un hecho diferencial con esta actuación, es una realidad. Este es un proyecto absolutamente pionero. En el mundo turístico, en estos momentos, se está debatiendo a nivel nacional y a nivel internacional, y todos los podemos ver en la prensa y en las televisiones, se está hablando muchísimo de corredores seguros. Corredores seguros lo que está queriendo es facilitar la llegada de los turistas a los destinos turísticos. La ruta, el Camino de Santiago, es un gran corredor que en las diferentes rutas que lo complementan Atraviesan toda Galicia, marcando esos corredores para los peregrinos y el hecho de que Galicia se haya adelantado muchos meses al resto de destinos turísticos, entendiendo que era necesario establecer esos corredores seguros para los peregrinos, determina que una vez más se han sabido leer las demandas de los potenciales clientes para lo que va a ser una actividad turística que todos esperemos que pueda recomenzar en los inicios del año que viene con una nueva normalidad. Decías en tu intervención que había que continuar viviendo con sentidiño. Con sentidiño, con todo el sentidiño creo que está hecho este proyecto, con todo el sentidiño para transmitir a los peregrinos que las diferentes rutas del Camino de Santiago son rutas seguras, que se ha analizado cada uno de los puntos de riesgos, como decías, y se han proporcionado las soluciones correspondientes para que se pueda hacer las diferentes etapas con absoluta seguridad a los viandantes. Y para terminar de conformar este proyecto, esta idea definitiva, ese sentidiño pide que demos un paso más, pide que seamos capaces de abordar y de concebir cada una de las diferentes rutas con todos sus municipios, de configurar, como decía Nava Castro en su intervención, de configurar el concepto del Camino de Santiago Seguro de Galicia Segura, con la implicación, como estoy viendo aquí, por supuesto de todos los empresarios, por supuesto de todos los municipios y de la Xunta de Galicia, que lo está haciendo, liderando este proyecto. Porque solo aquellos destinos que sepan garantizar a los clientes el que son destinos seguros van a tener la posibilidad real de poder trabajar con una cierta normalidad y hacerlo con ese sentidiño en el año próximo. Y es una realidad que es así. Mirad, hay un dato que yo estos días estoy trasladando mucho y es que, estadísticamente hablando, los casos que hemos encontrado relacionados con el COVID que provienen del sector turístico son mínimos. Hay muy pocos casos que se hayan producido en el sector turístico. ¿Por qué? Porque en el sector turístico ha habido una implicación grandísima de todos los agentes para la implantación de los 22 protocolos que se han elaborado desde el ICTE y que después de las comunidades autónomas se han preocupado en divulgar y informar a la gente para poder implantar esos protocolos. Lo tenemos hecho de una forma mayoritaria, ha habido una implicación tremenda. Y si lo tenemos hecho, lo que tenemos que saber hacer ahora es transformarlo en algo que sea explicable y que sea trasladable y que sea garantizable, porque en el mundo en el que nos estamos moviendo actualmente, la gente quiere garantías sanitarias y la garantía sanitaria lo que se consigue no es simplemente con una manifestación, sino con una comprobación in situ de que esos procedimientos están hechos. Y esto es lo que aporta todo el sistema que hoy estamos entregando. Eso es lo que aporta la seguridad sanitaria de que se están haciendo las cosas adecuadamente. Y en el mundo sanitario, y de esto sabe mucho más el gerente que yo, en el mundo sanitario no caben las declaraciones de buenas intenciones, lo que caben son las realidades comprobables y físicamente ejecutables. Y esto es la gran posibilidad que en estos momentos tiene Galicia. Tenemos hecho el método, el protocolo para poder hacer todas las rutas y la gran apuesta de futuro es que continuemos con el proyecto para que esto se expanda por cada uno de los municipios que atraviesan el Camino de Santiago. Yo, vicepresidente, os doy la enhorabuena por el magnífico trabajo que desde la Junta de Galicia se está haciendo alrededor del turismo, por supuesto, pero de la prevención también del riesgo para los propios habitantes de los ámbitos en donde se desarrolla la actividad turística. Os quiero dar la enhorabuena porque esta es una apuesta continuada por Galicia, por la calidad y ahora ya también por la seguridad, apuesta que siempre pongo en valor, en la que desde el presidente Feijóo a cada uno de los consejeros que habéis ido participando en el área de seguro de turismo y desde hace unos años con Ava Castro como directora, esa apuesta por la calidad ha puesto a Galicia proporcionalmente como la comunidad autónoma con mayor número de Qs. Y ese trabajo constante, ahora, con estos protocolos. Para garantizar la seguridad, creo que es el camino adecuado para conseguir que el Xacobeo del año que viene sea un Xacobeo con todo el sentidiño y esperemos que con todo el éxito. Muchísimas gracias. Bueno, pois agora imos a proceder a entrega destes manuais que, bueno, pois como todos estamos nunha época de innovación e modernidade, volo imos a entregar con esos USBs para que estea todo en vosos concellos. Aquí están ese instrumento para os distintos plans de contingencia que se deberían levar adiante e despois tamén faremos entrega dese decálogo de compromiso de todos os concellos por onde transcurre o camiño. Ímolo a facer por orden alfabético e vou a chamar pois o alcalde de Arzúa, que si pode coller pois a USB, o Concello de Melide, o alcalde de Melide. Non marchedes, alcalde, que imos a sacar unha foto. O alcalde de Paradela, o alcalde do Concello de Portomarín, o alcalde presidente da Mancomunidade do Camiño Francés, Concello de Samos. Sí. O alcaldesa de Triacastela e a concelleira do Concello de Sarria. O alcalde de Arzúa, en representación da Mancomunidade do Camiño Francés, ímole tamén facer entrega dese decálogo para que quede e despois cada un de vos pois recolle tamén o decálogo. Pois moitísimas gracias a todos. Tedes aí o decálogo que si podedes collelo por razóns de seguridade. E agora ten a palabra para pechar este acto de entrega dos manuais o vicepresidente. Bueno, pois nada, pois moi bons días a todo o mundo e antes que nada, pois gracias por achegaros hasta aquí. Bueno, en primeiro lugar, o presidente do ITE, por suposto, que ven desde Santander, que se achegou aquí, está aquí esta mañán. Pois, gracias por ese esforzo, creo que valía a pena, igual que o director xerente do ITE, aos alcaldes, concelleiros, alcaldesas que estades hoxe aquí, pois representando os vosos concellos, concellos polos que pasa o Camiño Francés, que ao mesmo tempo estades representando a tantos concellos de Galicia polos que pasan os diferentes camiños. Eu, por suposto, tamén o xerente do Servicio Galego de Saúde, como el decía, sustituyendo o conselleiro, bueno, as cousas están complicadas, como todo mundo pode imaginar. Hoxe hai unha roda de prensa relativo ás medidas que se han adoptar, e esa é a razón de que hoxe non este aquí o conselleiro. E agradezo moitísimo a José que nos este hoxe acompañando aquí. Este é un acto sinxelo, eu creo que todos os que falaron antes dixeron o que eu podía decir perfectamente, eu estou totalmente de acordo, non me quero repetir, pero me alegro moito de estar hoxe aquí e de que estedes todos, porque creo que hai que mandar unha mensaxe importante respecto do camiño, e agora é o momento de mandalo. Estás aquí, Miguel, te decía cando entrabas, en un albergue emblemático, un pouco. Tenemos magníficos albergues, y me voy a cambiar al castellano, tenemos magníficos albergues a lo largo del camino, de los diferentes caminos, pero este representa un poco Pues todo lo que hemos ido haciendo y mejorando de la mano de los concellos estos últimos años respecto también al alojamiento de los peregrinos. Hay muy buenos albergues públicos, magníficos albergues privados. Yo le agradezco muchísimo a los representantes de los albergues privados que estén hoy aquí, porque al final son, entre la red pública y los albergues y alojamientos que han ido surgiendo estos últimos años, pues un poco la presentación y una de las caras que la gente percibe cuando llega a Galicia respecto al camino. Y por tanto, este albergue que hoy tenía que estar lleno, y que es de los que primero se llena todos los días cuando los peregrinos empiezan a llegar al final de la etapa, lleva cerrado desde el mes de marzo. Igual están cerrados muchos albergues. Hemos intentado llegar a una entente lógica, además, con los albergues privados, entendiendo que en este momento difícil hay que intentar, pues, echar una mano donde todos tenemos un bajón importante y por tanto hay que pensar en la gente que se juega su negocio y han sido emprendedores respecto a esto y que en estos momentos, pues, tenemos que compatibilizar y tener una serie de albergues públicos cerrados pensando en que los peregrinos están atendidos con la red de albergues que no están en la red de la Xunta, pero que atienden perfectamente la demanda que hay ahora. En general, ese es nuestro planteamiento, pues, para intentar que las cosas sigan funcionando y que el camino siga teniendo presencia y que la gente que haga el camino, que sabemos que ahora mismo, pues, ha disminuido, o sea, el ejemplo de este albergue cerrado, un albergue con tanta demanda, podíamos estar viendo pasar incluso en esta época del año a muchos peregrinos en este momento, pero todos sabemos que la situación sanitaria ahora mismo no lo impide completamente, pero que sí que lo dificulta muchísimo. Y por lo tanto, la solución podía haber sido quedarse de brazos cruzados, esperando a que vengan momentos mejores, que vendrán seguro, esperando a que la movilidad vuelva a ser mucho más fácil y por lo tanto que muchísima gente, yo creo que más ahora incluso que antes, que está deseando hacer el camino, yo creo que mucha gente, después de todo lo que estamos pasando y que a lo mejor no tenía como idea, por lo menos no como idea inmediata, hacer el camino, sí que lo va a hacer en cuanto pueda. Por lo tanto, vamos a vivir, yo creo que tiempos muy buenos cuando volvamos a una vida normal. Y la opción podría ser eso, estar de brazos cruzados esperando a que las cosas mejoren y después ya empezaremos a movernos. Pero creo que sería un error. Ahora es el momento de hacer cosas y de decir primero que el camino sigue vivo, ¿eh?, que hemos tenido más de 40.000 compostelas entregadas desde el mes de julio, desde que se volvió a abrir durante los meses de verano. Tenían que haber sido muchas más, sin ninguna duda. Pero dadas las circunstancias, yo creo que eso habla bien a las claras de la potencia del camino y de que incluso en circunstancias tan difíciles hay muchísima gente que sigue viniendo a hacerlo y muchísima más gente que lo quiere hacer. Y sobre todo, gente que la tiene muy difícil llegar hasta aquí. Estoy pensando en ese porcentaje tan alto. Estamos en más de la mitad ya de peregrinos que venían del extranjero, que lo tienen francamente difícil, pero que están esperando para venir y están observando lo que se hace y cómo está el camino y accediendo a información todos los días, ahora que es tan fácil acceder a información. Y por lo tanto que se les mande un mensaje de que el camino es seguro, de que estamos preparándonos para prever cualquier circunstancia y estamos siendo tan estrictos como el que más para garantizar tanto su seguridad como la de la gente que vive en los concellos que atraviesa el camino, y que eso lo estamos haciendo desde las administraciones, la Xunta de Galicia en colaboración con los concellos y buscando además una alianza inteligente con un socio que nos garantice, un socio exigente que para llegar a acuerdos exige que las cosas se hagan bien, como es el Instituto de Calidad Turística. Por lo tanto, este acuerdo al que hemos llegado en esta presentación para nosotros es muy importante. Quiere decir que quien examina las cosas y si no están bien, dice que no están bien, y si están bien, llega a acuerdos, pues nos ha dicho que hemos controlado, hemos examinado qué había que hacer para garantizar la seguridad en el Camino de Santiago desde el punto de vista sanitario y, bueno, nos hemos preparado para que todo eso esté garantizado. Y por lo tanto, eso es lo que tenemos que decir ahora mismo a toda la gente que está pensando en hacer el camino. Que estamos trabajando para cuando se pueda hacer, que todo eso esté garantizado y que vengan tranquilos aquí. Y esa idea que hay que repetir muchas veces, porque además es verdad, de que Galicia es un destino seguro y que ofrece ahora mismo muchísimas de las cosas que la gente está buscando y que va a buscar mucho más a partir de ahora, espacios abiertos, más contacto con la naturaleza, no masificación, es decir, todo lo que ahora va a adquirir más valor todavía. Eso lo representamos nosotros y, por supuesto, lo representa lo que tiene que ser nuestro proyecto estrella en el año 2021, que es el Camino de Santiago Año Xacobeo. Por lo tanto, muchas gracias al Instituto de ALICTE, al Instituto de Calidad Turística de España, a sus responsables, con su presidente, insisto, gracias por el esfuerzo de estar hoy aquí diciendo conjuntamente todo eso. Gracias a los alcaldes, alcaldesas y los responsables municipales, pues que os dais cuenta de que merece la pena lanzar estos mensajes todos juntos y trabajar todos en coordinación. Yo creo que tenemos un tesoro, que es el Camino de Santiago. Lo tienen todos los ayuntamientos por los que atraviesa, los que están en Galicia, por supuesto, y también todos los de las comunidades autónomas y todos los países que atraviesan, pero está claro que nosotros somos el final de todos los caminos y, por lo tanto, los más beneficiados y también los que adquieren más responsabilidades, ¿eh? El camino en su conjunto, en sus miles de kilómetros, al final tiene un espejo que son los últimos kilómetros de todos los caminos que llegan a Santiago, todos atraviesan Galicia. Por lo tanto, yo creo que vamos a seguir trabajando, vamos a pensar que estamos a punto de que vengan tiempos mucho mejores y vamos a convencernos todos de que el Xacobeo, que es una oportunidad, empieza el 1 de enero. Si luego tenemos oportunidad de que dure más, perfecto, pero el Xacobeo empieza el 1 de enero, esa es la seguridad que tenemos ahora y, por lo tanto, desde el 1 de enero estamos obligados a hacer las cosas muy bien. Las circunstancias sanitarias, lógicamente, iba a decir, no dependen de nosotros, sí que depende la responsabilidad individual para, como decía el gerente del Sergas, intentar que las cosas mejoren cuanto antes, pero ahora mismo nadie puede decir cómo estarán las cosas dentro de 2 meses. Todos esperamos que mucho mejor y para eso estamos trabajando, pero en todo caso nuestra obligación es prepararnos para, en cuanto sea posible y el Camino de Santiago vuelva a ser lo que siempre fue y lo que tenía que ser, que no tengamos que perder el tiempo en hacer cosas que podemos estar haciendo ahora. Por lo tanto, este mensaje de que aquí se trabaja para que el Camino de Santiago, el Xacobeo, aparte de todas las cosas buenas que tiene, ahora tiene algo que todo el mundo demanda, que es un camino seguro desde el punto de vista sanitario. Eso ya lo tenemos preparado, lo vamos a conseguir y, por lo tanto, esperemos que toda esa gente que iba a venir, que ya sabía que iba a venir y ahora no puede, y toda esa gente que no pensaba hacer el camino, pero ahora se lo está planteando, que sepa que aquí en Galicia, al final de todos los caminos, estamos deseando acogerlos y que esa oportunidad histórica para Galicia sea una realidad en cuanto sea posible y esperemos que sea posible cuanto antes. Muchísimas gracias.